Grazas a Deus xa é xoves. Que hora será? Que hora será? Serán as 6. Se cadra só son as 9. Pois, o seguinte pasará media hora. Haberá que agardar media hora. Agardaremos logo. Agardaremos logo. Son de Llavalía? De Llavalía? Non? Algún de vostedes é de Llavalía? Hai alguén de Llavalía? Non. Xa vexo que non. Non teño sorte. Cada vez que traen un novo grupo teño a esperanza de que alguén sexe de ali. Hoxe tampouco tienen sorte. Hai moito tempo que saín de Llavalía. Deus queira que cesaran xa os bombardeos. Non dou quitado aquel ruído da cabeza. Nin o cheiro a sangue e a cinta. Ai, perdón. Ai, por favor, como se o meu drama fose o único. Descúlpeme, por favor. Descúlpeme. Bastantes problemas deben cargar xa vostedes no lombo, non si? Non teño dereito a que me conten nada. Só temos dereito a agardar. A semana pasada, un dos que trouxeron era poeta. A poesía axuda a agardar, saben? Escoitalo era como emprender unha viaxe a un mundo que xa non existe, pero que aínda nos fala. Como era aquel poema que nos recitaba? Era un poema que lle escribira a unha onda. Como era? A unha errante eterno navegar. Ai, como era? Corres, saltas, voas. Ninguén sabe a onde vas. Es unha alma ceiba, nacida para non tornar. Tras de ti non hai pegada, nin forma, nin cor. Vagabunda errante do eterno navegar. Tras de ti non hai pegada. A tua pegada és ti. Silandeira galopas sobre o prado azul. Nas tuas ancas o vento. Ai, branco xinete do serán. Quen sabe onde estarás mañá? Mañá, quen sabe por onde eu hei de andar? Mañá. Mañá non é máis que o que nos roubaron onte. Eu tiño mañá. Foi o primeiro que me quitaron. Aquela tarde tiña que volver antes a casa, pero tiñamos demasiados feridos no hospital e cando saín xa era de noite. Caeron moitas bombas. Ao virar a esquina vin a miña casa en lapas. O meu fillo estaba na rúa axeonllado xunto a llave. O meu home xacía no chan inconsciente. Foi daquela cando lle pedín ao meu fillo que fuxise daquele inferno coa súa muller e co fillo que agardaba. O meu neto. Non o coñezo aínda. Chámase Jen, como o meu home, o que sabe consolar. Viven en Alemanha, preto de Berlín. Tiveron moita sorte de poder marchar antes de que pechasen as fronteiras. Mohamed é informático. Diz que é moi bo. Iso permitiulles quedar. A moitos expulsáronos.
Así que, aquí onde me ven, teño un neto alemán. De feito, estou a intentar chegar ali para coñecelo. Pensaba que ser médico me axudaría, pero parece que xa nin médicos queren. Hai 3 anos que non vexo o meu fillo. Ainda que Lleida nunca máis volveu a abrir os ollos, quedei con ele en Jarmut porque non podía viaxar. Morreu ano pasado. Foi daquelas que me prendín esta viaxe, pero ao chegar aquí dixeronme que non podía seguir. Pechaban as fronteiras e estaban a decidir que facían connosco. Ainda están a decidir. Tarde ou cedo terán que deixar pasar. Eu sei que tarde ou cedo nos terán que deixar pasar. Xa nin o eco para aquí. Pero o eco máis puntual que aos trens, cando paraban. Seguro que está feito en Alemanha. Ali todo fan ben. Os alemáns son moi intelixentes. O meu fillo conta nas cartas que me escribe. Sí, os alemáns son moi intelixentes e puntuais. Desde que saí de viaxe xa non recibo súas cartas. Eu sigo a escribirles, pero non lles envío. Sí, os alemáns son moi intelixentes. Todo fan ben. Son moi pragmáticos. Iso é, pragmáticos. Para eles todo debe estar en orde. Todo ten que ter un sentido. Para que serve unha vía de tren morta? Non ten sentido ningún. Por iso sei que tarde ou cedo nos terán que deixar pasar. Que son cuestión de tempo. Son alemáns. Y esto es especialmente importante, proceder a las personas de vidas humanas internacional uno por uno del programa de reasentamiento asilo en la Unión a través de un proceso de reasentamiento. Es necesario poner en marcha ya una política europea de asilo. El gobierno español va a colaborar para ayudar a aquellas personas que son perseguidas por razones políticas, no va a ser un proceso fácil, creemos que es un deber moral, por tanto eso es una prioridad de la política de Occidente. Sin duda alguna resolveremos este problema que necesitamos es una política global de inmigración. Esto no es la política global que en materia de asilo y de inmigración necesita la Unión Europea. Y a todas aquellas personas que pidan derecho de asilo, que se abran fronteras en todas partes del mundo, eso no existe en ningún lugar de la Tierra. ¿Qué pasa, Ruliña? Pensaba que se non chamarías. Ben, ben. Como a sempre. Que tal vos? Como? Pero está ben. Como foi? Pero a quen se lle ocurre deixar que meu pai se bañe só? Non. Non o pode facer. Díxenche unha chea de veces. Meu pai non se pode bañar só. Sabía. Sabía que isto ia pasar. Antes ou despois, isto tiña que pasar. Que non foi nada. Que iso queda nun susto. E que queres? Un premio? A cuidadora do ano? A mellor nora do mundo? E se chega a romper a cadeira? Ou se bate na cabeza? Hai moita xente da súa idade que cae na bañeira e non se recupera nunca. Nunca, entendes? Tanto me ten.
Tanto me ten que teñas que cuidar os nenos. Meu pai non se pode bañar só. Pois que ven máis tarde, hostia! Rula. Rula, sigues aí? Vea, non choles, que non foi para tanto. Desculpa. Desculpa. Joder, estou che pedindo perdón. Xa sei que isto está sendo moi duro para ti. Sei, non? Nada. A mí non me informa nada disso. Sí, siguen chegando. Hoxe, uns 50 ou 60. E hai nenas. Sí, algo ten que facer con eles. Non os poden deixar aquí, cae o inverno e morrerían do frío. Sí, levo a costa, sí, non te preocupes. Sí, abriga moito e moi suave. É o mellor agasallo que me fixeches. Sí, que tal os nenos? Como? Que pelexón na escola. Enzo rebollou outro. A un maior. Que campeón. Ah, sí. Sí, hai que decir que non está ben eso de pelexar na escola. Xa lle diste, vale, que se te dá moi ben iso. Ben? Sí, eu tamén te boto de pé. Moito. Joder, pois iso. Pois si xa o sabes para que queres que cho diga. Gústame. A mí tamén me gustan moitas cousas e teño que chantar. Veña, estou liado. Abur! Parece que este pasou a súa hora. O Eco, que pasou a súa hora. Sí, como sempre. Está ben. O seu pai, se está ben. Pareceume entender que caera na bañeira, non si? No seu país son todas as máis xumelas como a vostede. Non, se amoble. É que son médica. Pensei que se cadra podería axudar. Ah. Sí, está ben, grazas. É que non sei no que anda a pensar a miña muller. A quen se te ocurre deixar que un vello se bañe só? Non debe ser doado para ela. O que? Estar soa na casa e tirar para diante dunha familia. A miña muller vale moito. E pode con iso e con moito máis. Claro, a fe que sí. Leva vostede moito tempo aquí? Dende que vostedes comezaron a vir sin ninguén os chamar. É mellor que ela quedara ali co meu pai e cos nenos na cidade. Aquí non hai nin escolas. Que inxusto, verdade? O que? Pois que porque xente como a nós nos intentemos achegar ás nosas familias, xente como vostede teña que se afastar da súa. Non o pensar a verdade. Pero sí. Ten vostede razón. De que para vostedes ten que ser moito máis duro. A fin de contas eu podo falar ca miña muller todos os días e visitar de cando en vez. E ademais sabe que non nos van a expulsar do país, que non van ter que abandonar a súa casa. Iso ten que ser jodido. Pero das bombas... Non crea. As paredes que destruen as bombas pódense volver construir. As que derruba a incerteza son as que nunca máis volveremos a erguer. Deixo, non o quero enredar máis, que seguro que ten vostede moitas cousas que facer. Sí, teño.
Teño que traballar, xa imagina. Esperanza segue a súa singradura de paz polo Mediterráneo. A bordo van acróbatas, payasos, artistas de circo, músicos, actores, poetas, cantantes e bailaríns. Ao recalaren en cada porto, os artistas actúan gratuitamente para todos os que se queiran achegar a velos. Os peiraos sempre están cheos de xente. Son recibidos con rebumbio e ledicia polos cativos e con algo de receo polas autoridades portuarias que desconfían de todo canto non comprenden. Esta mañá, cando o barco alcanzou a posición entre a costa alxeriana e Lampedusa, onde a semana pasada naufragou unha patera e desapareceron máis de 200 persoas, o capitán ordeou parar as máquinas para ler este poema anónimo. Chegastes dende ben lonxe para alfombrar de lo noso mar. Sodes os nosos convidados, irmáns chegados nun barco sen nome. Vos chegastes dende África para alfombrar de lo noso mar, cos vosos corpos, co único co que ficastes na vida. Destes nolo todo. Sode los nosos convidados, irmáns anónimos. Vide, entrade nas nosas conciencias, estades na casa. Tomade as nosas flores, as nosas verbas, as nosas músicas, poñedias, séntanvos tan ben. Que elas vos alimenten durante a travesía, que os arroaces acompañen o voso silencio, e que as sereas velen o voso sono. Nos inventaremos vos nomes, e imaginaremos os vosos sorrisos, e pasearemos unha e outra vez sobre esta alfombra regalada, para que o mundo que aspirades a alcanzar se afunda na súa propia vergonza, na súa propia vergonza, na súa propia vergonza, na súa propia vergonza. Muy bueno. Marhaba! Kifa! Alhamdulillah, que muito hora não há, Bueno, que tal? Hola! Muy boa! Hostia, quanto tempo! Que farei de avisar? Tudo bem? Ai, que sim, muy bem, alegro moito. Marhaba! Ahora non falar, por lo que se ve, non pasa nada. Oi, tu que en serio? Eres tu sitio guapo, ti, Que alegría. Desde aquí ves moito mellor. Hola, que tal? Vou actuar, vou cantar o número. Non parece ben, If you want. If you want, que quer decir se vos queredes, vale? Que este espectáculo é varios idiomas. É multilingües. Vou falar. Que é perfecto. Desde aquí o corrillo. Será que sube arriba? Bueno, vete, va. Que non teño moito tempo. Hostia. Que preparaste aí un sitio maravilloso. Estás ben aí a todos, Todo ben? Bueno, alegro, verdad? Vou contigo, venga. A ver, como facemos aquí... Moita fama non se pasa neste campo de refugiados. Antonio! Antonio, que alegría! Mua! Mua! Esto pago sempre refugiado. Mua! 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 Y así que me sientan muy bien. Mua! Bueno, ay, que alegría que me arranxaste de sexto, Así é moito máis fácil, non tempo de croqueta. Vou facelo porque son un pouco olímpico. Tú estás perfecta aí. Eu non sei onde ves ti, se de Libia, sabe Dios, de Afganistán. Que tal por Afganistán? Ben. A ver. Bueno,
Welcome to this show, vale? Estades vivos, ou non? Sí. Hai xente aquí? Sí. Que tal? Pois pides polo concello, non? Porque me quedan sentadas aí. Vale, podes estar que des avisado. Te pinta de payasos. Vale, vos! Vou facer, sí, vou facer a croqueta. Este é un espectáculo de payasos de rebeldía, vale? This is a show of the clowns and rebels, algo así. Sempre quise facer esto. Queda inaugurado este pantano. Hostia. El pequeño poder de eso. Parece ver que se mueve sola, ¿eh? Va a flipar. 3 días más tarde. Otro aplaudimento ahí. Y con todas y todos vos, este espectáculo indescriptible, apoteósico, multiorgásmico, ¿qué significa? Sempre quise decir en público. Os increíbles, os maravillosos, os salos da liberdade! Bueno, ahora sí vamos a empezar un espectáculo. Bueno, agora vai o son 3. Os salos da liberdade! Son eu, Ai, por favor, apagad os teléfonos. Ainda que sean refugiadas. Apagai, só para sacar. Aquí son eu, hostia. Mami, a ver, xa te dicen que non fagas, non me estás contando. Cuando, hostia? Que está chelo de refugiados. Onde vou estar? En Domeni? Xa te avisei. No, en casa non estamos, non? Que non te podo atender agora. Unha foto. Como vas a sacar unha foto? Hai que firmar os permisos, o algo, non? Hai nena. Mira, unha preguntita. Importa vos? No. Así, sentaros un pouco. Para unha foto para mi mãe. É de Lugo. Non sabemos onde está a muller agora, pero bueno. Sentainos, veña, va. Así aproveitades e recordades que tedes tú. Ves, va. Sí, vos, tú estás perfecto aí. Vale. Cheese. Que non sei que significa, pero vai que decir. Cheese. Dale, no. Cheese. Pues bien, vamos a la. Chapas, vale. Vale. Este es la primera. Ponemos no vosso sitio, que continúa, e mentras a subo a nube. Vale. E agora sí, o increíble número dos salos da liberdade.
unha voluntaria, voluntario, voluntaró. Que pensaba, que acordo. Alguén, unha persoa, ser humano, galego, da igual. Voluntario. Aquí. Porque eu non sei nada. Ali está moi ben, ali estamos increíble, unha cousa loca. Fixeron o sitio, Martín? Sí, pero non me doy. Xa. Pois vamos a facer como que sí. Ven, aquí. Ali no medio, sí. Vale. Entón, dos anos que percorreron medio planeta, no, de pé moito mellor onde. Todas temos alma de funcionaria, pero... Entón, eu vou lanzar os anos, e ti vas meter un brazo, outro brazo, a cabeza, sí. Dios mío, non había outro. Nada. Un forte aplauso aquí por... Como te chamas, Manolo? Manolo. De onde és, ti? Daqui. Daqui, concreto. De do Meli, moi ben. Mira, esta é a esquerda, vale? Entón, lanza a esquerda, con a dereita, non queda outra, e no medio. Sí? Pero estos son máxicos. Estos son unha hostia. Isto ven de con un luz. Entón, imos poñer un soño, unha utopía, un desexo, algo que nós queiramos muitísimo. Muitísimo. Vou beber porque senón non se me entende nada. Aquí, agua. Entón, eu vou lanzar este agua. Ai, que guapo ese. Tú sabes así a ruda cada día. Dios, unha parte do concello. Vale, entón, eu vou lanzar este agua, pero vamos a poñer unha utopía, un desexo, vale? Un soño. E cando o lance e el consiga meter dentro, que eso sí funciona, que eso non sempre pasa. Nos vamos a facer todo. Ué, xoa! Como se estuvéssemos vivas. Vale? Como se respirásemos, logo, cosa loca. E despois outro e outro. Acabou o show, non marcho, vou para casa, porque quedades aquí. Non sou do capitalismo, tampouco vamos a entrar de sobra. Que a directora dixo 12 minutos. Entón, a ver... Mira, o rapaz aquele sombreiro. Está bien? Alex. Alex, estás seguro? Sí. Moi ben, Alex, entón ti, si te parece, porque este tipo de asamblea 15 anos. Si ti estás si, non, vas estar de acordo. Ti dis, non o fagas, home, non, que te xogas a vida. Está sendo clarísimo, Está increíble. Entón, vamos facer unha prova. Non o fagas, home, non te xogues a vida. Perfecto. Parece ensayado. A ver, a los entusiastas. E ti vas a decir, iso que fa o que dá gana, que isto é unha asamblea. Parece che. Pode decir que idioma, que isto é multilingüe. E tu igual a lo loco. Ti como te chamas, perdón? Virginia. Virginia. Encantoume, Xente que non con nome de posto. Daquela, ti vas a decir eso, a ver, vamos a fazer a prova. Que vou a decir? Ou se por iso que te dá gana. Entende? Pero se dixeras, por exemplo, deixo facer que estamos en asamblea, pois mellor. Como te o tempo, que non é prisa. Daqui ao que pague o progrese... Ti dices eso. Vale. Ti dices eso. E a ver, a xente que te dá el respaldo. Vos que dirías o espectáculo, non? Como? Este señor está en peligro aquí. Grande visto. Este señor es. Pois que non escribirá a peza. Ser de Madrid. A ver, aqueles que están no fondo. Vou decir, que fagan algo que pa subiñamos. Vale. Xa tedes claro que me vai a falar eso? Sí, eu. A ver, unha prova. Como era? Ves? Logo estudianse aquí... Eso, moi ben. Entón eu vou poñer a miña vida en risco. Podes vir mañá, que temos outro paso.
Eu vou poñer a miña vida en risco. Non o fagas, non te xogues a vida. Primero, izquierda. Maravilla, por Dios. Pois para nada, que para iso pagamos. E aí está moi ben. Vale, imos alá. Señor, saca as gafas. Bastante usted loco, normal. Entón, a este primeiro lado, verde, por exemplo. Que soño imos poñer? Que utopía? Que desexo? Primera, izquierda. Calquer dúbida sobre o guión, a miña prima Virginia, vale? Que lle va, algo así potente. Entusiasmado. Preparado, listo ya. Eso vamos de paz. Votos a favor? Entón, pola paz. Vai á esquerda, acordaste? Sí. Como me gusta que saber tanto de árbol, ¿eh? ¿Tú ves? Abre los ollos, por Dios. Atención, y si o conseguimos, ¿eh? ¿Cómo está asegurado? Todas. Esquerda. Paz. ¿Por qué? Liberdade. Por la liberdade. Entonces, por la liberdade. Ora, outra. Por la liberdade, vai. Isto é un espectáculo de circo. Agora sí. Isto é máis difícil porque vai na cachola. O bon que ten é de que resbala. Entón, ten que ser algo potente, algo así, un nuclear, que sei. Engañar as próximas eleccións, non sei, algo potente. Que se vos ocurre? Polo fin da intervención militar israelí en Palestina. É cousa de artistas. Aí vai. Concentrado, eh? Polo fin da ocupación palestina. Aí vai. Bueno, muchísimas gracias. No somos payasos en rebeldía, actuamos en campos de refugiados de muchos países y estamos aquí para decirvos welcome refugees, porque nos amamos a liberdade, estamos en contra das políticas asesinas da Unión Europea e sodes benvidas o noso corazón, a nosa casa e o noso país. Ninguén ilegal, só capital. Querido Mohamed, supoño que estarás moi ocupado co teu traballo. Os informáticos sempre tendes moito traballo. Imagínate visitando clientes moi importantes que estarán a agardar por ti para que lle resolvas todos os seus problemas. Sempre tiveches moita facilidade para reparar cousas. Dende pequeno xa se vía que iso ia ser o teu. Sí, sempre fuches un rapaz moi expelido. Non como a min, que eu coas máquinas non me levo nada ben. A vida eche moi sabia, viches? Dunha perfecta analfabeta digital como a min, saiu un informático brillante como a ti. Ou, se cadra, esa facilidade ráchela de teu pai. El era moi intelixente.
Botou moito de menos. Cheguei a facerme a velo dormido. Eu falaba. Nunca deixei de facelo. Tanto me ten que a ciencia diga que non o soe. Eu sei que o meu llever oíame. Líalle as túas cartas cando ainda nos chegaban. Eu sei que a él lle gustaba. Adoitaba lerdes pola noite antes de dormir. Era o xeito que tiñamos de sentirvos preto. Cando as túas cartas deixeron de chegar, escribín algunhas no teu nome, para lles poder ler. Contáballe como é a vosa vida. Vaya, como imagino eu que debe ser. Conteille como foron os primeiros pasos de Llever. A primeira vez que dixe papá. E faleille deses enormes ollos que ten cos que olla para ti fixamente. Eu que sei, fillo. É como eu o imagino. Agora xa debe estar feito un mociño. 3 anos son 3 anos. E debe ter moitos amigos na escola, como a ti. Algúns dos teus amigos seguiron a vir pola casa moito despois de marchardes vos. Mais que informáticos parecían xornalistas, querían saber todo. Non sabe a chea de preguntas que me facían. Deus queira que non nos detivesen por difundir toda esa información. Cústame pensar que teño un neto alemán. Non sei, dunha banda gústame, claro, pero por outra... Non sei, é como se perdese as súas raíces. Cando trasplantan unha árbore, aínda que o fagan coa mesma terra, deixa de ser como era. Pode seguir a ser a mesma se outra luz a ilumina e bebe de outra auga. Esperemos que Deus sexa xeneroso e nos permita volver a xiña a casa. Non imagino as ganas que teño de volvermos a estar xuntos e de coñecer o meu neto. É unha mágoa que teu pai xa non o vai a poder coñecer. Con ou sen o teu permiso, penso malcriado, pois, 2. E tamén lle falarei da nosa familia e do fermoso que era o noso país. Vendo como está agora, xamais podería chegar a imaginar como era. Dende que marchastes, derrubaron moitísimas máis casas. Non sei que é o que vos contan aí, se é que vos contan algo. Quedarías abrallado ao ver como a vida segue, maleador e as bombas. Que xente a facémonos ao que sexa. Cada vez somos menos, pero seguimos procurando xuntarnos para lembrarnos de que seguimos vivos, de que a vida segue, malia todo. Deixo-te xa por hoxe. Foi un día moi longo. Dalle unha aperta ben forte a Sere e a Llever, o meu pequeno Llever. Quero-te, fillo. Estou moi, moi, moi orgullosa de ti. Boa, apertas, mamá. Hola. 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 ¿Qué tal? Bien. Hola. Ven. Moitísimas grazas pola actuación. Bueno, muller. Foi maravillosa. Que va. De verdade que sí. Ti xa estiveras antes noutros campos de refugiados? Pois a verdade é que sí. Xa estuvemos no Sáhara, no Líbano, en Cisjordania, en Gaza, Idomeni, Calais, Serbia, Croacia... É que eu son médica e a verdade é que o que ti faz é moi importante, sabes? Faz-nos rir. Esa é a mellor menciña. E ademais é revolucionaria. Non sabes o que lle amola aos poderosos. Por iso te fixeches payaso. Teño unha filla de 4 anos. Hai un tempo estábamos na casa, no salón, asistindo a televisión, cando deron a nova da aparición do cadáver da Irán, o neno sirio que intentou chegar ás costas de Lesbos e morreu afogado. Ao ver aquel corpiño deitado sobre a area da praia,
Miña filla preguntoume: papá, ti que te adicas a salvar xente? Por que non salvas a ese neno? Eu son bombeiro lá na miña terra. Así que falei cos compañeiros e decidimos organizarnos para pasar aquí varios meses ao ano. Ímonos cubrindo as quendas. O primeiro rescatábamos persoas na costa, pero claro, empezaron a perseguirnos, a encarcelarnos. Era aquela que me dicía un payaso, nun campo de refugiados como a este. E pensei, por que non? Se te sempre fuches o cómico da familia. E agora aquí estou, facendo payaso. Pois alegro-me moitísimo de que tomases esa decisión. Nos aquí o único que podemos facer é agardar. Non sabes como agradecemos que nos afastedes da rutina. Ademais é unha espera sen tempo. Eu vino en todos os campos de refugiados. Pode mudar a paisaxe ou a cor de pel, o idioma. Pode chover, facer sol. Pero o que nunca muda é justamente iso. Espera. Cando isto se estude nos libros de historia, as novas xeracións, as nosas netas preguntarános como foi posible que pasara unha cousa así. E sabes que hoxe vai máis xente a unha manifestación a prol do fútbol que polos refugiados? Porque non o ven como unha ameaza. A nós sí. É que foi o que nos ensinaron. Ensinarnos a temervos, a desconfiar de vos. Non queren que os vexamos como seres humanos, sino como adxetivos, como números. Por iso o tempo todos falan así. 200 saharianos desaparecen no mar Mediterráneo. Non desaparecen, non. Afogan porque nós os abandonamos. 3.000 sirios camiñan polas estradas europeas. Que van a camiñar? Vos sabedelo ben. Están fuxindo desas guerras que nós patrocinamos. 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, 6.000 nenos e nenas da faixa de Gaza morren baixas bombas que van a morrer. Son asasinados por Israel. Daquela todo un acto de rebeldía. E muller, sí. Non facer outro máis grande. Espérate. Carla, que? Traballando, Estás peinando, creo que. Mira, por que non te aburras? Las almas mares, e tira a porra con que sabes facer o grande. Un chao me va, tío? Aman. O meu nome é Aman. E tentaxes. Que vamos, aquí non dan nada. Pero que fai? Ai, que me aburro! Aburro-me. Pois non é cousa miña. Porque non teño ninguén con quen xogar. A mellor hai as nenas. Si, hai moitos. Pero non poden sair. Por que? Teñen que estar aí. Portáronse mal? Non, muller. De feito, son moi vos. E por que non poden sair? Pois porque non poden. E van poder sair despois? Si, cando os deixen. E cando os van deixar? Non sei.
É que non sabes. Os que os teñen que deixar sair. E quen son os que os teñen que deixar Uns sair? señores que deciden esas cousas. Que señores? Uns que se dedican a iso. Encerrar nenos? Non! Non nos encerran. O que pasa é que tiñen que estar aí ata que os deixen pasar. Pasar onde? O noso país. Pero ese non é o noso país. Si é. Pero teñen que ficar onde están ata que lles dean permiso. Os señores eses. Si, os señores eses. E por que non lle lo dan xa? Pois, porque se lle lo dan a estes, terán que dar a moitos máis. Mellor, así seríamos moito máis para xogar. Se veñen moitos, non podedes xogar todos. Por que? Por que non hai xoguetes para todos? Non se necesitan xoguetes para xogar. Ademais, eu teño un montón e podo xos prestar. Non son dabondos! É que son moitos nenos. Por iso están tan tristes. Sí, supoño. E tamén porque estarán xa cansos de agardar. Pero por que agardan? Agardan a que eses señores lles dean permiso. E os señores eses a que agardan? Están moi ocupados, sabes? Fan moitas cousas. Como a mí. Veña, e agora teño que te deixar. Que teño que traballar. Fala aquí, fala! Alerta. Pois ben que dormías antes. Tenemos aquí un negocio para moita xente. Nos. Claro, Pero se só fuximos da guerra. que va moi bien. Mira, venta de armas, contratos de protección e seguridade das fronteiras, as mafias que se dedican a pasar persoas en papéis de un lado ao outro, a policía que fai a vista gorda para recibir soborno, as empresas que contratan estes traballadores ilegais para baixar os seus costes, o tráfico de órganos, o tráfico de armas, o tráfico de nenos e nenas, a rede de prostitución. Pero Europa é unha democracia, defende os dereitos humanos. Que valores? Democracia. Pero que non ves o que está pasando en Gaza? Que non deixan entrar os convoios humanitarios a mar, que están bombardeando hospitais e aquí non pasa nada. Que valores? Tiñámonos, claro que sí, pero son como o eco do tren. Fica aí pendurado. Pero o tren sempre pasa de longo. Por que o permitides? Permitímoslo o día que deixamos que nos dominasen co medo. Bastante tiñamos nós con defender o posto de traballo, con loitar pola casa, pero claro, ao medo a perder o posto de traballo chegou o terror a non atopalo despois. E cando ti deixas que o terror goberne a túa vida, xa non tes nada que facer. Fixonos xonquis da seguridade. Necesitamos alguén que garantiza a nosa seguridade. Foi como unha onda expansiva que percorreu toda Europa e fixo resurdir as nosas cinzas o pasado máis oscuro. O meu fillo vive en Alemanha con miña nora e con meu neto. Ti que queres que faran con eles? Deixarános estar mentras señan útiles. Mohamed é informático, é moi bo. Pois entón, muller, seguro que deixan quedar. Tiveron moita sorte de poder chegar alá antes de que pechasen as fronteiras. E están ben? Non o sei. Desde que saín de viaxe non recibo as súas cartas e eu escríbolles, pero non lles envío. Non quero que sufran sabendo como estou. Pois o mellor sofres máis por non saber nada de ti. Mira, se queres dar máis cartas. Eu cando volvo ao meu país, envíollas, escríbolles, dígolles que te coñecín, que estás ben, que vas a chegar alá. Seguro que agradecen. Moitísimas grazas, pero non fai falta. Estou segura de que tarde ou cedo nos terán que deixar pasar e daqueles poderei abrazaros.
É así, A esperanza é o único que nos axuda a non esmorecer. Queres un té? Ben. Que pasa, compañeiro? Pois como vou estar? Con dicirche cada vez escoito máis trens, estou farto. Farto de estar aquí, farto de agardar, farto de non poder volver dunha puta vez a casa. Quen che dixo iso? Estás seguro? E que van facer con eles? Non entendo nada. Non entendo absolutamente nada. E ten que ser xa. A instalacións militares. E que van facer con estes campos? Non. Pues por aquí non pasou ninguén a non decir. Non, ninguén, absolutamente ninguén. Igual ata esqueceron que estamos aquí. Que vou facer? Que carallo queres que faga? Pero que orde vou seguir? Se a mí non me deron orde ninguna. Xa te digo, non pasou ninguén. Si todo isto sempre que me estás contando ti agora, joder, son uns cabróns. Pero como se pode tomar esa decisión e non deciros absolutamente nada? Nada! Pero que rabio. Saben perfectamente que hai meses que non funcionan. Como a mí nunca pasa nada, pois vannos informando nos relevos. E ti que fixeches? Sacáchelo xa, a todos. Que lles dixeches? Xa. Pero que aí estades varios. Pero que estou só. Estou completamente só. Saben que estes non teñen que ir a lei, ou que un bixo varado abóndales. Cortes vos collóns. Non sei que vou facer, que vos... Compañeiro! Joder! Puta cobertura. Estás anoxado? Non, aloxado non. Xogas xa cos nenos? Non, aínda non. Os que te chamaron eran os señores eses que deciden? Non. Era un compañeiro que está a vixer outro campamento. Como a ti? Sí. Vaya, como a mí non. O seu campo é moito máis grande. Con máis nenos? Sí, con máis nenos. Dos que non teñen xoguetes? Sí, dos que tampouco teñen xoguetes. Por que hai tanto nenos sin xoguetes? Tiveron que deixar nas súas casas. Nas súas casas? Non nos podían levar. A viaxe que teñen que facer é moi longa. Canto de longa? Teñen que ir moi lonxe. Pero por qué? Porque no seu país hai guerras. E por que hai guerra? Pois porque uns señores moi malos queren que haxa guerra. Os señores que deciden... Non! Sí, un pouco sí, é moi complicado. Xa entenderás cando sexas maior. Ai, pero que eu quero xogar agora cos nenos! Cando sexa maior non vou querer! E por qué? Pois porque os maiores non saben de xogar! Os maiores estamos preocupados de cousas máis importantes. E ademais xogamos os nosos xogos, sabes? Pero eu quero xogar agora mesmo! Pois agora non podes!
que para deixaros sair teñame que chamar eses señores. Ti non podes deixar sair só os nenos. Xa che dixen que non o podo facer ata que me chamen. Pero se os chamos ti... Non podo, son eles os que mandan. Oi, e por que manda? Porque os eleximos para que E manden. por que os elexistes? Porque son os que saben destas cousas. A vos non. Pois son cosas moi complicadas, déixame en paz. Pero ti non as entendes. Eu sí. Ui. Todas non. Como sabes que os señores ese sí? Pois porque é xente moi importante que estudiou moito. E iso que tens que facer ti, poñerte a estudiar e deixar xa de tanta preguntilla. Líxala aquí. Fora! Espera. Vale. Sabía que era só unha cuestión de tempo, sabía. Bellas cousas. Garda, o tren parou. Veña vostede. Eu. Saia inmediatamente. Pero que van a facer con eles? Eu só teño ordes para vostede. Para min? Sí. Pero que van a facer... Todos os voluntarios deben abandonar os campamentos. E eles? Levarán unhas instalacións no interior do país. Pero a que instalacións, home? Militares. Que? Militares? Diz que ali estará moito mellor. Pero como van a estar mellor nunhas instalacións militares? O que van a estar máis vixiados? Eu non teño esa información. Saia vostede inmediatamente. Aquí o problema é que non os queren deixar sair, verdade? Recolle as súas cousas, por favor. Vamos a sair todos, Pide collendo as vosas cousas. Pero non se decata do que estamos a facer a toda esta xente. Eles tamén teñen dereitos. Non hai ninguén máis, home. Ninguén se vai decatar. Isto depende de vostedes. Iso non é posible. Saia vostede. Mire, por lo menos deixe levar a unha. Chámase Amal, é palestina. Ten familia en Alemanha, eu non quero de levala, por favor. Iso non é posible, só pode sair vostede. Pero sei que non ten sentimentos, home. Saia. De que está feito vostede? De pedra? Saia vostede, non estou buscado, joder. Deixo, vai a ser peor, por favor. Vai. Eu non vou marchar aquí sin eles, hostia. Saia vostede inmediatamente. Que non vai ser, joder. ¡Fora de aquí! ¡Fora!
Pois claro que vou a marchar, amigo. Vou a marchar, pero para sempre. E aí quedas ca tua merda de papéis. E con este balado infecundo. Puta Unión Europea de merda. ¡Vuelvan a sentar! Grazas a Deus xa é xoves. Que hora será? Que hora será? Serán as 6. Se cadra só son as 9. Pois... O seguinte pasará en media hora. Haberá que agardar media hora. Agardaremos logo. Agardaremos logo. En marzo de 2016 entrou en vigor o acordo entre a Unión Europea e Turquía para frear a chegada de refuxiados sirios ás illas gregas. Por cada sirio retornado a Turquía desde Grecia recolocaríase un refuxiado na Unión Europea. Nos 2 primeiros anos de vixencia deste acordo, o número de refuxiados recolocados na Unión Europea é de 12.711. Hoxe en Turquía hai máis de 2.800.000 refuxiados esperando ser recolocados. Este acordo provocou que a chegada de refuxiados a Italia e España multiplíquese exponencialmente. España incumpre a lexislación internacional expulsando en quente a quen tenta entrar irregularmente, negándolles o dereito de asilo. Libia converteuse nun campo de concentración para refuxiados. Os dereitos humanos son sistematicamente vulnerados. Documentouse a poxa de seres humanos, un mozo negro, San, custa 400 euros. A política de fronteiras da Unión Europea exixe que as persoas rescatadas nun mar, mesmo en augas internacionais, sexan entregadas ás patrulleiras libias, as que apoia financeiramente. A política de peche de fronteiras da Unión Europea ten provocado que as persoas que buscan refuxio teñan que seguir cada día roteiros máis perigosas e difíciles. Cada ano, perden a vida máis de 3.000 persoas tentando chegar ás nosas costas. Só a intervención de persoas como Helene Maleno e de organizacións como Proactiva Open Arms están a salvar vidas nun Mediterráneo. Grazas a elas sabemos o que está a pasar nun mar, por iso son criminalizadas e perseguidas polas autoridades europeas, que as acusan de trata de persoas poder ser condenadas a anos de cárcere. Hai un ano había 15 barcos de entidades humanitarias tentando salvar vidas nun Mediterráneo, hoxe só quedan 2.